Era grande, de pedra, cun balconciño de ferro que lembro sempre oxidado. Unhas fiestras de madeira das que agromaban erviñas. O teito remendado, medio derrubado, con tellas de cor marrón e laranxa. Dende aquí non se oe o mar. Está a moitos kilómetros. Pero esta nosa casa está na Costa da Morte. Aínda que nesta aldea non houbo naufraxios, nin comíamos peixe. Malpica, Muxía, Camariñas, Cee, Dumbría, Laxe, Fisterra, Carnota, Corcubión. Pero tamén Coristanco, Mazaricos, Zas, Carballo, A Laracha, Ponteceso, Cabana de Bergantiños e Vimianzo. Un litoral abrupto, salpicado de escuma do mar, que contrasta coa menos coñecida realidade do interior, baseada na agricultura de subsistencia. 15 mulleres, de entre 61 e 97 anos, quixeron contarme as súas vidas entre o mar e a terra. Chámome Gloria Suárez Amigo, nacín o 9 de outubro de 1944, en Malpica de Bergantiños. Toda a vida viví en Malpica. Son Carmen Ribeiro Ferreiro, nacín no ano 1949, no lugar deste de Carreira, Zas. Carmen Tajes Carril, teño 70 anos. Nací no ano 50, de Xaviña, Camariñas, agora estou en Muxía. María Nieves Pérez Lema, nacín o 23 de 10 de 1959, en Carnés, Vimianzo. Conxita Regueira Pardiñas, nacín o 17 de junio de 1944, en Camelle. Chámame Lourdes Lema Ínxoa, nacín no ano 49 e nací nun puebleño que se chama de Béser. Criei-me en Carnés. Vim para Carnés cando tiña 6 anos. María de la Barca Suárez Casal, e nacín o 11 de abril dos 50, en Camelle, que antes non ibas a ningún sitio. Nacín aquí. Chámome Carmen Arán Jallas. Nacín o 28 de marzo de 1942, no lugar dos Pasantes, parroquia de Coucieiro, Ayuntamento de Muxía. O meu nome é María del Carmen Correa Amado. Nacín o 28 de febreiro do 47, en Laxe. Florinda Ferreiro Fariña. Nací no 23 e teño 97 en Carreira. Pois eu son Concha Blanco e nacín en Lires no ano 1950 e vivo en Cee. Dolores Ameijeiras Arjomil, do 24 de diciembre, fago 89 anos. Eu chamo Mari Carmen Lema, nacín en Laxe, nacín o día 23 de marzo do 55. Vivín toda a miña vida aquí. Nacín aquí e vivín aquí, non fun a ningún lado. Trine Antelo Paz, nacín no 24 do 6 do 51. Eu criei-me aquí nos Moinhos. O meu nome é Paulina Josefa Poselema, aunque me chaman Paula ou Palita. Eu nacín o 7 de enero do ano 46, en Laxe. De 6 anos, 7 anos, viñan compañías de titiriteros ao pueblo. E nosotros xa, durante o día, xa xente toda, ai, que veñen ao teatro, que ven ao teatro. E nosotros collíamos o banquiño, un banquiño que tiñamos na casa de madeira, que todo o mundo tiña uns banquiños de madeira na casa. E xa nos sentábamos na plaza 2 horas antes de empezar o teatro. E me quedou grabada unha chica que viñera no teatro, bueno, e cantara unha canción, que se queres que xa canto. Tengo yo una pandereta de tamaño regular, cuantos mocitos quisieran mi pandereta tocar. Si queréis tocarla, yo la dejaré, pero con cuidado, no la rompa usted, que mi pandereta es tan especial, solo con tocarla se vuelve cristal. Nós tiñamos que ir á escuela a Carnés, había 1 kilómetro desde onde da aldea. Os camiños eran todos de agua, en tempo de inverno e lama. Non todos tiñan paraguas. Ibas a veces con un saco, destos de plástico, de caparucho, metían cho. Chegaba da escuela, estaba pola casa diante, se era no verán íbamos pa a playa, como xa tiñamos ali, 2 pasos,
Salíamos da escuela e o noso gusto era ir á plaza a xogar ou á playa ou a xogar todo tipo de xogos que había naquela época. Éramos contentas con ter un anaco de tella, unha corda, unha rastra de cebolas sin as cebolas e un pau. Porque, mira, a tella era para xogar a mariola, a corda era para saltar a comba, o rastro das cebolas era para poñer de trenzas, cando xogábamos de princesas. E o pau era para xogar a villa, que aunque era un xogo de rapaces, nosotros tamén xogábamos. Ou facíamos xoguiños de tres enraias así na terra, con unhas pedriñas. Xogábanse os tres navíos, subían hasta aquel monte de ali, e os outros quedaban ali na plaza, e berraban, 3 navíos a la mar, e berraban, outros 3 tiran buscar, e tiñas que ir buscar por eles, a ver onde se agocharan, e onde... cousas tontas, porque subir hasta aquel monte, non me dixes, E se dá bosaina, acolles unha peonza, que é en castellano, unha peonza, faz un cordel, faz así voltas, e dispós soltas o cordel e bailas, non sabes? Por exemplo, a churra. Os nenos que eran, ao mellor, máis resistentes poñíanse facendo de cabalo e nós saltábamos a ver quen máis avanzaba, non? Xogábamos os pelouros, que tamén era moi singular o de que os pelouros, a ver cales son os máis bonitos, os máis redondiños, e íamos á ribeira a buscar pedriñas que se adaptasen para xogar os pelouros. E logo o cabezote. A pelear. Eu non valía para pelear, eu non valía, pero eu gustaba que pelearan as outras, eu non, E se tiraban todas, ben, porque había, claro, éramos malas. Facíamos bonecas de pau, porque logo a cabeza era de unha pataca, e claro, iso cando pudría a boneca, e o pelo era de barba de millo, non se desperdiciaba nada. Os trozos de louza que rompía un prato servían para nos imaginar que esa era a nosa baixela. O brilé, xogábamos ao trompo tamén, como os homes. Eu, toda a miña vida, tuve unha muñeca dun primo do meu pai. A muñeca tiña a cabeza de porcelana, era moi bonita. Eu dormía con ela, e a cama estaba arrimada á parede. Entón, miña nai tirou pola cama para que a roupa caera, e a muñeca quedou aí. Cando a volviu a empujar, rompiulle a cabeza. Se vires ti canto chorei. Tantas veces que ín por o cementerio abaixo coa bicicleta. E como se lavaba o pantalón, a falda, e rompía na barra de faldas. Ai, que vida sé. A miña casa era unha casa de pedra, grande, pero non tiña habitacións. Tiña alcobas. Pois é como se fora unha habitación, pero en vez de ter porta, tiña cortina. Entón, meus pais dormían na sala. E había 2 alcobas. Nunha dormíamos as nenas e noutra os nenos. Tiñamos unha corte abaixo, que era onde íbamos a facer as cousas. Duchábamos arriba nunha bañeira grande e quentábamos a agua e íbamos duchando por orde. Cambiábamos, ao mellor duchábamos as nenas nunha agua e os nenos noutra. Tiñanos unha lavadora. Para a lavadora, como non había agua na casa, había que enchela de agua para lavar a roupa. Onde eu naxín era unha casa que tiña unha cerca que ha de ter máis de 20 ferrados na volta. Era unha casa das antiguas moi pudiente, non? Meus abuelos compraron a 9 heredeiros. E eu fregaba aquelas casas con rabes de pino e con sabón pinto. Dormíamos 2 nunha habitación, habitaciónciñas moi pequeniñas, entendes? Dormíamos como podíamos. Un cuarto de baño, que miña nai fixo un cuarto de baño de baldosa, blanca, pero non había auga nin había nada. Era para ter o cuarto de baño para mirar para él, porque había que bañarse nun latón. Era unha casa antigua, moi antigua, tamén das máis antiguas de Laxe, pero claro, eran casas que non tiñan nin cuarto de baño, nin tiñaste que bañar nunha bañera de plástico, non tiñas agua corriente, tiñas que ir á fonte, que a fonte estaba ao lado da miña casa mesmo. Era un circo a fonte de Laxe, sí. E se quería colar, bueno, había un follón, e nós desde a nosa casa víamos todo ese teatro, sí. Bueno, eu recordo sempre na casa éramos 9 personas. Miña abuela, meus pais, éramos 6 irmáns. Criámonos na terra porque nós traballábamos, estábamos de caseiros, non tiñamos terras propias, non tiñamos nada. Por exemplo, ti és rico,
Tes moitas terras e non as queres facer ti, porque ou non podes ou porque non queres. Entón, contratas os caseiros. E nós traballamos a terra, e nós damos depois a mitad do que nós traballamos, damos a ti. Era unha señora moi católica que tiña un oratorio na casa, eu curei a facer misa á casa, señorita Rita, que ainda hoxe é o nome que teñen o restaurante Doña Rita nos Pasantes. E ali no restaurante era onde eu nascín. A nosa casa era planta baixa, pero tiña unhas escaleras para o fallado, cada onde se guardaba as patacas e os frutos. Entón, debaixo das escaleiras estaba o porco. Había sitios que debaixo do vertedeiro, que era de pedra. Isto recordo eu, en moitas casas, estaban as galiñas. Donde tiñan casa de planta alta, que dormían arriba no piso, como as vacas dormían abaixo, os pisos podrían moito. Sí, dabanlle calor á casa, pero tamén podrían moitísimo. Naquelas casas, con aquelas ventanas de madeira, con aquelas lereiras, con aquelas chiminés tan grandes, porque eran unhas chiminés enormes, que, madre de Dios. E se non houber os animales, que sería de nós, co frío que tiñamos que pasar. Que a casa fixo o meu abuelo, e ainda me acordo que o suelo non tiña nin siquiera cemento, que era de terra. E as vacas salían da cuadra e viñan polo pasillo. E depois, cando facían as súas necesidades, había que coller unha palada de borralle e unha cesta e limpiar. Luz, prácticamente, todo inverno, poucas veces tiñamos luz, porque marchaba co temporal e depois, ao mellor, como non había teléfono para chamar, metías 3 ou 4 días sin luz. Quizáis diferente a todas as demais, porque na miña casa non se vivía da labranza. Na miña casa había unha taberna. De toda a parroquia viñan ali a mercar, claro, a mercar as cousas para levar para a súa casa. Eu tiña os meus preferidos, os clientes meus preferidos, sobre todo aqueles que eran expertos en contar historias. E había un señor que cando entraba eu esperaba a ver se en algún momento contaba algunha historia, porque da Santa Compaña, bueno, a miña afección literaria ten unha orixe nesa literatura popular, porque imagínate que che dicían fulanito con nome e apelidos, o veciño que un día pois, ia polo camiño e encontrou unha luz, esas cousas, e dicíanche quen, cando e que lle pasou. Bueno, eu aos 5 ou 6 anos estaba vivindo en Camariñas, porque meu pai, cando se casou, había unha fábrica de conservas aquí en Laxe que era Aguiar, chamábase, e tiña tamén en Camariñas. Entón, cando vim para Laxe, acórdame que as nenas facíanme burla da forma de falar, porque na zona de Camariñas teñen unha forma de falar distinta daqui, a de Laxe. E decían, falén, comprén, o sea, todo terminado en en, cheguén. Despois, meu pai era mecánico electricista do pueblo, e máis de Caolines. A primeira radio que se fixo en Laxe fixo a meu pai. Non pagábamos luz porque era o electricista do pueblo. Pero a miña nai sempre dicía, apagad as luzes, aunque non paguemos, despois acostumbrades a tenerse encendidas, a cando paguedes despois. A mina de Caolín dou traballo a moita xente, incluso mulleres, que cosían os sacos para o Caolín, non? Despois estaban as vagonetas que viñan na parte de Vimianzo, por aí viñan o Caolín polas vagonetas. Meu abuelo tuveronlle que cortar unha perna porque se lle encangrenou cando era xoven, sí. A forma de salir adiante tiña un pequeno taller donde arreglaba as potas de todo Laxe. Puñíalle, non sabes que eran potas de porcelana? Cando se lle facía un furado, viñan ali a poñerlle un remache. Arreglaba paraguas, e así. E incluso iniciaba os chavales en fumar. Nunca houve costumbre en Laxe de ir a Santiago. Eu penso que é por os medios de comunicación, polas carreteras que sempre foron moi maliñas. E a xente sempre tuvo a costumbre a comprar a Coruña, o médico a Coruña. De feito, aquí nunca houve coche de línea para ir a Santiago, tes que ir a Vallo a collelo para se queres ir a Santiago. Sí. Recordo moita pobreza. Na aldea onde eu nacín, non había destes labradores fuertes, non, éramos todos máis ou menos 2, 3 vacas, o que máis tiña 5. Cando chegaron os coches a Moreira, a aldea, tiña eu 15 anos. Eu penso que cando a xente fala da Costa da Morte, de Zas concretamente, non o relacionan demasiado, non? A xeración anterior, supoño que sí, porque facían outro aque de millo ou de patacas por pescado, iban a area pas leiras. Madre mía, cando vin o mar era grande. E houve moita xente que viu o mar de moi maior, de aquí, vamos. Íbamos á area, viñamos cos carros, levábamos
unha merendinha, un anaquiño de broa, e o que tiña un chorizo levaba, o que non pasaba sin el. E depois viñamos coa area para botar ás leiras, que daban moi bo millo, mas moi boas favas. De verán, enchíansenos as pernas de feridas, non é? E levábanos á playa a trave, as rapazas todas, andando, descalce. Lires era unha aldea moi viva, moi chea de vida. É moi interesante o labor que fixo, por exemplo, a extensión agraria, que si os veciños poñían a man de obra, eles daban o material. Entón os veciños fixeron un traballo comunitario inmenso, transformaron eses camiños, os veciños, eses camiños de pedras mal postas en formigón. Entón o acceso xa podía sair en zapatillas, á porta, e iso era unha gozada. Papá era mi traballador, iba ao mar, pois non había mar, iba a serrar unhas serras que antes non había fábrica, os pinos, non sabes? Meu pai iba a vender as tazás e trocaban. Eles daban peixe, eles daban fariña, ou millo, ou carne. Aquí, en unha ocasión, dou un barco de naranxas, que chamaban Urquiola, aí no faro de Camariñas. E meu pai daquela non sabía, había meses que levábamos 2 meses sin saber nada del. Non tocaba en terra. Cando vin aquel barco nas pedras, pensei que era do meu pai. Sabe Dios o que eu chorei, porque eu pensaba que era meu pai, entendes? Cando iban os persebes, iba ao millor unha camela con 6 ou 7 homes. O chaleneiro, que lle chamaban, quedaba na chalana e iba recollendo a xente pola pedra. Os viñan e poñíanse alrededor da embarcación a escoller o persebe. E despois as mulleres íbanos vender a Coruña. E non se vendía por kilo como agora, en lotiños, como que fai... lotiños para vender. Todo o día no mar, pescando, mata pasada noite. Pobriños, ibanse coa súa mochiliña, coa súa bocadilliños, a súa frutiña, e si, depois cando viña, comía. E non había lanchas grandes, había traineras, chamabanlle. Íbase de verán e de inverno poñíanse arriba, porque de inverno non se podía ir ao mar. E entonces iban a boliche, os calamares, os crocos, os panchiños, todo así. Melpica sempre foi un porto moi peligroso, e ir para Darasa era un peligro, non é a primeira que se estartalaba ao entrar dentro, porque a porta non é moi ancha, corre moito mar, estartalábase cada vez que iban os motores para dentro, todo o mundo as más a cabeza. Todo o mundo, porque claro, era un peligro. O mar a mí non me gusta. Os de Musía, a nós parecíanos que, como eran de Musía, e non traballaban na terra, que eran máis señoritos que nós. E nós sempre éramos os aldeáns, pero somos iguales. Eu recórdome que íbamos á escola, íbamos de pequeniños, bueno, xa teríamos 7 ou 8 anos, non sei xa. Íbamos á escola de mañán, pero de tarde se había que ir chamar as vacas para sachar o millo, xa quedábamos. E había que traballar. E depois, se íbamos, e se non íbamos, non pasaba nada. Os homens iban á escola do maestro, e nós íbamos á da maestra. Estaba a maestra, por exemplo, na súa mesa, unha fila por aquí, outra fila por aí, e había que ir a Santa Mesa, cada unha tiña a súa lesión para ler. Aos jueves á tarde tiñamos costura na escola. Enseñábache a bordar coa agulla. Rezábamos, cando chegábamos, eso era general. Pero ela facíanos cantar o cara al sol todos os días. Eu levaba unha bolsiña de tela, un libro, unha libreta, unha pizarra, un pizarrillo e unha pluma, porque xa no pupitre tiñamos o tinteiro ca tinta. Era unha algazana que non quería estudiar. Para sacar o graduado tuve que ir á escola de analfabetos, aquí os Moinhos. Analfabetos era unha escola que viñan os que non sabían ler. Pois o Concello pagaba a un profesor para que viñeran ás noites a darlle clase aos analfabetos. Eu á escola da tarde non me deixaban, non iba, porque había que traballar. E un día unha amiga díxome, Carmen Tajes, non viñestes á escola da tarde e a profe metiche falta. A maestra pensa que non hai máis que facer. Pois outro día cheguei á escola con unha vara de bimbio, fixo máis bochas aquí nas doblejas das pernas. Tiñamos unha escola unitaria en onde iban todo tipo de rapaces, os de 14 anos, os de 16. Tiñamos un maestro
que ademais de maestro dedicábase a outras cousas, el facía partixas. Partixas é repartir os terreos aos herdeiros das casas. Tiña unha variña, cando tocaba ras na cabeza, tocaba a todos. Eu creo que empezaba na outra esquina, eu xa choraba antes de que me chegara, porque lle tiña pánico. Estiven en Lires ata os 10 anos, despois fun estudar a Ferrol porque tiña ali a miña madriña e fun para a súa casa. Aí houve unha desconexión forzosa por necesidade. A distancia era demasiado naquel momento porque non había estrada a Lires. Ir e vir de Ferrol a Lires ou de Lires a Ferrol botábamos o día. Tíamos unha mestra que era inteligentísima, moi inteligente, pero vaga, deixábanos solas, marchaba uns días para a Coruña, e que nos daba clase? Pois ao mellor as alumnas que iban máis adelantadas ou unha persona do pueblo que tiña un pouco de preparación, dábanos clase. Pero eran os que dominaban o pueblo, o cura, o médico e o maestro eran os que dominaban o pueblo. A prueba está en que a maestra podía facer o que lle daba gana. Collía e marchaba, e aquí nadie denunciaba porque non daba clases, aquí facía o que quería, o que lle daba gana e listo, sí. Viñan unhas axudas ás escolas, eran uns sacos de leite en pó. E ti nos ves a todas, na hora do recreo, facer o leite en polvo. Unhas cuantas facían o leite. As outras, ca mantequilla, e ao lado estaba unha panadería. E íbamos a buscar os boliños cantiños, e puñamos a mantequilla con azúcar, bueno. E facíamos o leite en polvo, e dábanos os vasos de leite, además un chosquiño de pan, además un queixo amarillo, que diz que viña a Estados Unidos, que me acordo sempre, que me recuerdo sempre dese queixo amarillo. E ali foron as primeiras vacunas que nos deron aquí, e me deron aquí. Sí que non sei para que era a vacuna. Foi a primeira que me deron toda a vida. Era que che daban como cun bolígrafo que che facía unha raya e que daba xa marca redonda. Todo o mundo ten as marcas aquí nos brazos, ou nas cruces, ou... Iba á escuela o día que chovía moito, que non se podía ir cas vacas, nin se podía ir labrar, nin se podía ir a outro sitio. Ese día iba á escuela. Ainda non iba todos os días, que foi un ano na máis. Mira o que puden aprender. Despois veio a guerra, escrevi as cartas a moitas do meu tempo, que foron a cando a min á escola e non aprenderon nada. Cando tuve 11 anos, por imperativo, fomos para Santiago estudiar. Para mí foi moi traumático vivir en Santiago, porque se rían de min constantemente que eu non sabía falar para nada o castelán. Pero unha certa vez que unha profesora me preguntou: a ver, Carmen Ribeiro, que es bostezar? Eu dicíalle: lo dijo, profesora, lo dijo. Claro, claro. Eu pensei que bostezar era cagar as vacas, porque o que cagan as vacas é bosta. As que lle chamábamos en Melpica ciriditas falaban o castellano, porque se falabas o gallego eras moi bruta. Eu tamén fui unha das que marchei con 12 anos, porque eu quería ir a coser tamén, que daquela íbamos todas a aprender a coser. Eu iba a mediodía á escola, e pola tarde, con 8 ou 9 anos, iba con 2 vacas, con 10 anos, iba a lobar o leite de Sabiña a Camariñas. A miña abuela dicíame: bueno, se che cae o leite, ti non chores, que o caso é que ti non leves un golpe. Cando era rapaz, miña nai levantaba ás 5 da mañán, para que se lebrou no forno, a má facer 2 empanadas, xa para cando xa chegaban os horneleiros. E eu agora sempre medro, sempre ás 7 da mañán. Ainda me levantei ás 7 da mañán. Igual había que ir á erva pos animales, había que ir ao belume, pestrar os animales, sacar o esterco das cortes cando había que sacalo. Porque eu, sendo unha rapaza ben pequena, iba ao río, a lavar. E empecé indo con miña abuela, e depois miña abuela deixou de ir, sai veu sola, e depois só se fixeron os lavaderos, esa non se iba. Cando eu facía o caldo, ainda non entendía o reloj. 7 anos ou así, tía. Cando eu me deixaba encargada da pota do caldo, a miña nai deixaba-me o despertador, e metíame a pota no lume, e dicíame: ti metelle o lume, que non che morra o lume. E cando a julla chegue ali, marcábame: ti sacas a carne e botas as patacas. Ao que chega a julla a tal sitio, metelle a verdura. E iba para dentro así como me mandaba, se estaba cocido, estaba, e se non estaba cocido, quedaba sin cocer. Pero eu
tal cual. Porque mamá tuvo sempre o correo, uns 60 anos tuvo o correo, hasta que se jubilaron todas, entende? Eu para quitar o traballo a mamá, pois colleu a carteira pola mañán, a marchaba hasta Ponte a buscar o correo, e depois repartiu, porque a mella macerou. Apañar a erva francesa. É unha erva que non é moi alta, e ten como unha flor arriba, non? Que non se daban niños para os becerros e tal. Iso para min era un encanto, marchaba para lá para a finca. Vixiar as sardiñas lañadas, cando se poñían a secar encima dun fora, para que, claro, non había neveiras, entón secábanse salgadas, e poñíanse a secar e vixiabas para que os gatos non foran. 8 e de 10 xa fun chamar nos bois para virar na terra, para botar o millo, que lhe chamaban a milleira, botar a milleira. Eu era a maior das mulleres, entón tiña que cuidar de meus irmáns pequenos. E xogábamos, xuntábamos as amigas que non tiñan irmáns que cuidar, viñan comigo para a miña casa a cuidalas. E cando tiña 9 anos, a miña nai dicía que se achaba eu como o xornaleiro. Mire, é este. Se achaba como unha meravilla. Se vía moi ben onde había que quedar o pé, mas non. Os porcos, se non saían, se estaban moito tempo dentro da corte, pois chamáballe entancaban das pernas. Entón íamos con eles para a ría e o andaban a patas, nós tamén andábamos a patas, quere dicir descalzos, entón mollábanse ao andar por ali, refortalecían as patas. Na feira aí vendíanse os becerros, cando había os becerros para vender, levábanse a Senande. E cando había que vender os porquiños pequenos, despois levábanse a vender no carro, levábanlos a Quintáns. E aí sí que en Quintáns podíase comprar fruta, xa se compraba pan, si as patacas levábamos a vender a sé, a Malomillo. Temos ido andando desde os pasantes que canto haberá 12 kilómetros ou máis ou menos hasta sé. Con a cestiña de secadra con 10 ou 12 kilos de millo e de 4 ou 5 dúcias de ovos por riba e na cabeça hasta sé. Tinha a caixa, o pé, a capa, a moerra, a canada, a trinchideira. Era assim como era o moinho. Botava o milho na moerra, a canada sacudia com a trinchideira, a caía o milho, e depois tudo, de redor tudo era farinha. E depois peneirava-se e fazia-se a broa, para 8 dias. E que vir pola farinha de noite, para carregar o moinho, e quedaba peto de noite. Ás veces collía a bouta e xa paraba. E traballabas, e chegabas cansadísima, chea de roña, de traballar na terra, e non tiñas nunca 5 duros, nunca. Eu sempre tuve bastante abundancia, porque eu tiña un pai moi traballador, e iba detrás das isargas, que lle chamaban o cochón de corvo, e iba a pescar robaliza. Cando era rapaz, lia revistas, e gustábame moitas bailarinas do ballet, Ana Paulova, todas así cousas así. Pero claro, eu quería unhas tapetillas de ballet, pero non sabía ni siquiera na Coruña. Non había nada de nada, todo eu quería cousas que era imposible telas. Dándote conta de como estaban os outros nenos dos muiños, a como estaba eu. E esa diferencia agora sei no que é. Ali nunca faltou nada. E os outros nenos había fame nos muiños, moita fame. O que traballaba no mar sempre tiña de comer. Agora as entulas e as lagostas son moi apreciadas, pero antes a calquera día comías unha lagosta ou unha centola. Pero a carne era pola festa nada máis, unha carne asada, uns callos, iso era pola festa. Eu non podo deixar de lembrar aquelas cestas da erva cheas de percebes, que extraían que non tiñan valor ningún. Tirábanse as galiñas. Estas non valen, que son tal, entón escollíanse as piñas enormes grandes, esas eran para comer desde aquela maneira, para tomar con un viño, non? O sea, sin darlle importancia, non era comida. A raya tirábase, ou servía para limpiar como é bastante gruesa, non sabes? Para limpiar as lanchas, para fregar e todo iso. E os veciños xuntábase cando se mataba o porco. Se mataba 1 ou 2 ao ano xa era moito comer, No outro extremo, onde desemboca o río de Lires, había lavadoiros para os luns. A banqueta era un trozo de madeira que ti te axeonllabas ali
protexida, se non doían os eonllos, e logo lavabas a man. Cando baixaba a ría, quedaba uns campos, que chamamos os campiños da ría. Entón, ali colgábamos a roupa a clareo. Entón, outro traballo que era ir a achicar a auga sabonosa para poñerlle a roupa para que seguira co sol, pois clareando. E nós xogábamos levantando pedras e collendo anguías. Que na casa de miña abuela, de noite, había como un sarao. Entonces iban ali as mulleres todas da familia, incluso amistades. Unha cosía, outra calcetaba, outra ganchillaba, outros nosotros os rapaces ao mellor xogábamos a lotería. E meu abuelo sempre estaba escuitando a radio. Cando había que mallar o trigo, chamábamos nós mallar o trigo e todo. Entón, todos os veciños iban para unha casa. Mallábase naquela casa, comíase ali, e despois íbase para outra, hasta que mallaban todos. E viñenos de carreira todos facer as filloas á nosa casa, facían noite a día, e depois marchaban con un lote de filloas para a casa, pero sabían moi ben as filloas da pedra, moi ben. De noite xuntábamos, que lle chamaban palilladas, e ali xuntábanse as maiores e as pequenas. As pequenas íbamos sempre por medio das maiores, as maiores eran as que nos enseñaban. Aquí normalmente era o ramo, a peineta, a crista e a penuria. Eran eses labores os que máis se vía. E despois pequeniños, o bicudo, para as rapazas, eses pequeniños, para as nenas. En camariñas, nunca se palillou como adivido, Os encaixes vos facíanse no Ayuntamiento de Vimianzo. Camariñas máis ben facían pañueliños, facían cousas máis menudas porque traballaban cos homes no mar, traballaban cos redes, entón non tiñan... E nós, o que era, por exemplo, o Ayuntamiento de Vimianzo, que é Vimianzo aquí mismo, non, o centro non, pero que son os pueblos todo alrededor, por exemplo, Braño, Carantoña, Carnese, Tufiónse, Moreira, Campo Longo, todas, eso todo o mundo se dedicaba a palillar, e facíase mantelerías, xogos de cama, cousas grandes. As palilladas eran tamén moi alegres e a veces con moita fame, non? Había xente que vivía solo de palillar. Pois mira, xuntámonos todas nunha casa, ao mellor 40 ou 35 ou 40 mulleres, tiñamos un banco que nos facían os veciños, un banquiño que era algo redondo para que pudera a almohada non engancharse e tal, e sentadas todas no suelo. Unhas estaban dun lado, outras estaban do outro. O de vir a Cee era a viaxe máis fermosa, porque viñas a Cee camiñando desde Lires, 10 kilómetros, e viñas con un zapato cómodo, pero chegar aí arriba, á altura da gasolinera, pois sacabas esas zapatillas ou que fose, ese calzado, e poñías os bonitos, os de lucir. Vestíamos, é verdade, unhas saias e uns vestidiños, e xa non había outra cousa, uns zoquiños. Para ir á misa e para ir a algún sitio, miña abuela tiñanos que ter un vestido blanco, porque dix que tiña o blanco que era moi alegre. Eu teño moi mal recordo dos socos. E sempre eu tuve en rabia. A miña abuela iba a unha feira que lle chamaban a Feira de Baio. E dixi ela, mira que socos tan bonitinhos che trouxe. E eu non os podía ver. Eu recordome xente maior ali no pueblo que o pantalón non sabía de que color fora feito, por de que tantos remendos que tiña. E remendábase todo. Remendábase hasta as sábanas da cama. Se tiñas unha muda de roupa, se cadra colgábala para que, aunque sea sin lavar, e para volverla a poñer dali outro día, poñes outra. Non había... Era o que había. De roupa dos soldados, había retales na feira. E iso facían as costureiras na casa, tiriñas así, de caqui. Pero tamén se compraba a roupa moi barata, que tuve unha blusa que me custou 8 patacóns. A blusa era rosa con as flores blancas. 8 patacóns me custou. A guerra tamén foi terrible, que non había que comer. Había o pan da ración que íbamos buscar asás. Era moi pequena cando se implantou aquí a guerra. Que me acordo cando lle botaron o lume aí ao castillo. Estábamos achando nunha leira, e levanteime e vin arder o castillo, porque aquí non había casa. E berrelle, mamá, que está ardendo ali. O lume tiñemos moito medo, que antes ardían moitas casas.
Aquí franquismo, moitas cousas. Cando estaba o marisco en veda, sentaraba con a persona se caba por necesidade, collía un marisco, ele sabía que eu tiña e iba a buscar, tiña eu que regalar. E así, a vasallara todo así. A xente de Laxe, os pescos sobre todo, iban a buscar leña ao monte. Era todo cociñas de leña. Os das aldeas denunciaban porque non querían. Hoxe ainda agradecen que lle van a limpiar os montes, pero naquela época non lles gustaba. E se collían a algunha persona, eu teño visto que lle deron latigazos incluso a algunha persona ali no cuartel da Guardia Civil. Sí. Esperábamos polas festas da aldea, había varias, ademais, era unha aldea festeira. Tiñamos a do Perpetuo Socorro, que de pequenas era onde se facían as primeiras comunións. As comidas típicas das festas eran moi potentes. Eran cocidos, daba igual que fose verán ou inverno. San Roque de Monte, San Antonio da Jolada, o Carme de Zas, fun as únicas festas que puden ir así un pouco. Facían a fajía de San Cristóbal, que antes non daban callos como daban agora. Antes daban arroz con polo, así con as pedras, sentábanse todos arrimados e iban a poñer a comida, pero solo pos pobres, que agora fan callos que todo o mundo, pero antes era solo os pobres que viñen polas festas pedir polas casas. E había un tocadiscos que nos poñían antes de entrar no cine, a ver, que nós estábamos un pouco adelantadas. Poñían na ventana do cine, e nós bailábamos na carretera. Carnaval si me gustaba, bueno. Eu creo que desde que nací xa me disfrazaron hasta o ano pasado. Xa no tempo de miña nai, de miña abuela, xa había carnavales, xa se disfrazaban tamén, sí. Antes de cadra botábamos un saco e enchíamoslo de palla e, bueno, pintábamos a cara de borracha ou do que fora. O 2 de maio facían unha festa que íbamos todas, nos poñían o vestidino todo cosido con flores, e íbamos polo pueblo cantando: Ei, ven o maio, que maiño é, ei, ven o maio que baila de pé. Se había que poñer minifalda, éramos as primeiras. Se había que poñer pantalón, éramos hasta minixors. Hasta tiñamos así minixors cortísimos. E íbamos á iglesia con minixora, con abrigo por encima, sí, e con botas así altas. Éramos moi avanzadas. Fomos das primeiras que quitamos o velo, que se levaban, sabes que naquela época ibas á iglesia con velo. Deso sí que me acordo, que a primeira vez que fun á iglesia sin velo unha señora, cando salimos da iglesia chamou a atención. Os mozos iban onde había mozas. Por exemplo, neste pelillado había 4 mozas e os mozos iban aí. E sentábanse e marcabanche os pelillos coa navalla e ainda de ver el jun. Despois enseñoche. Os chavales viñenche quitar a bailar. Preguntábanche de onde... Bueno, se lle gustaba, supoño que era, se lle gustaba que irían ligarche, entón preguntábanche de onde eres. Se lle dicías que eres de Carnés, dixenche, terra de Palilleiras. E non lle gustaba, non. Por exemplo, de San Pedro da Ponte, pois íbamos solo pasear onde había luz. E chegábamos ao puente, ali non había máis luz, e máis aquí mesmo na entrada de Quindo para Carnés, entón paseábamos aquel trociño, non? Os chicos se veían arribabanse a nós, e íbamos paseando hasta ali, dábamos volta, cando non había luz, dar volta para aquí. As películas eran moi gracioso, porque dábanas en 3 cortes, o sea, a primeira parte, a segunda parte e a terceira parte. Cando se encendía a luz, todas as parexas estaban, sentíase un ruido de que se soltaban, e era graciosísimo. Íbamos á feira de Baio, paseábamos cos mozos, paseábamos aquí, e os mozos viñan e tirábanos pola chaqueta. Se queríamos pasear con eles. Había veces que paseábamos con 2 ou 3. Era un jalente, claro. Tamén había un salón de baile, chamaban o salón de baile de Tita, que era con discos. E ali temolo pasado, bueno, ali ligábamos a diestra e a siniestro. Viñan chavales de Corme, viñan de Puente Ceso, viñan de Vimianzo, viñan de Camelle, viñan de Arou, viñan de Ballo. Os mozos de Laxe non lle gustaba que viñeran os de fora, daballe un coraje, incluso lle pinchaban, se viñan en coche, lle pinchaban as rodas e todo, sí. Pois cando xa éramos máis mociñas e íbamos a Camelle, ao Espírito Santo, e íbamos a Camariñas, ao Carme de Camariñas, e aquí a Quintáns tamén, a Zuso,
Íbamos a barca e íbamos a comer, levábamos a cesta de comida e íbamos andando, e depois volvíamos andando. Se cada se chovía, e vía un coche, viñamos no coche, senón viñamos andando igual. E depois os rapaces, para que nos deixaran ir á romería, íbamos darlle de comer ás vacas, dábamoslle todo, arraslábamos todo antes de marcharmos para a festa. A festa máis importante de Xavín era a Virgen, a Nuestra Señora, chamámoslle a Virgen de Agosto, o 15. Íbamos camiñando a Coucieiro, a Santa de Trasufre. E íbamos a Trave, andando a festa, e ir e vir. E íbamos a Carnés, que a Carnés, non sei, pero haberá 9 kilómetros ou 10 saios. Desde Santemé, sabe onde é Santemeriña? Arriba de Arou, andando. E os chicos a tirarnos por... O tinha sempre unha melena grande. A tirarnos... Foi que sei. E despois había foliadas, tocava-se a pandeireta, e as outras bailavam, alquilava-se unha casa velha, un piso, e custaba unha peseta cada persona, cada moza. Cando era dos recentes íbamos a unha festa, por exemplo, que houbera por aquí, que había tamén chamaban o Rosario de Cerquede, que era, pareceme que en outubro. A festa de San Antonio, había a festa de Hijas de Mería, había a festa do Carme, a festa de San Vicente. Pois había as festas a de Serantes, a de Soesto, a barquiña de Puenteceso era a miña preferida. A de Puenteceso era, porque era onde se reunía a xuventude de toda a comarca, era naquela época, a barquiña de Puenteceso tiña moito mérito. Pois había bailes de bodas. Cando se casaba xente, que se casaba sempre aos jueves, pois chamaban un acordeón e íbamos a bailar o día das bodas, o día das bodas das veciñas. Acababa esa boda e todo o mundo a bailar. Despois, cando era máis maior, que meu pai había que ir vender a Coruña, íbamos nun taxi, 7 ou 8 mulleres nun taxi, porque levábamos o peixe nun camión, en caixas de madeira grandes, e o peixiño todo estricado con hielo para chegar ali a vendelo no muelle da Coruña, apiladas, pero íbamos despois ás 12 da mañá ou a 1 da tarde se viñamos para casa cos tortiños na man, entendes? Esa era unha riqueza. Eu iba a vender como aos 15 anos, verdade? Non te contei. Iba a vender ao muro a Coruña. Había un camión e papá tiña un barco. E min cada vez que me dicía, Chita, que? Antes que te levantar ás 4 da mañá que levar os percebes a Coruña. Ai, con que alegría me e encantame ir. Na longe aquí, a tope de besujos, de merluza, de todo. Con 15 anos, cerca de 16, fun a aprender a coser polas tardes. Pola mañán traballaba na casa, iba co leite a camariñas, e pola tarde iba a coser. Lebrei co arado de ferro, que se iba con as rebeles atrás. Lebrei co arado de pau, que a miña abuela chamaba as vacas. Gradar todo o día. E despois lebrei co arado de rodas. Íbamos hasta Santa Mariña as minchas, iba a semeixas. As semeixas mesmo tiñámolas menos que de aquí a carretera, onde nós vivíamos, cruzábamos, xa tiñámolas ali. O meu irmán máis vello sí que estudiou, porque xa sabes que naquela época, se alguén tiña que estudiar eran os homens, os varóns, as mulleres, un oficio. Eu chorei moito cando me puxo fora da escola, porque me gustaba moito a escola. Eu, se pudera estudiar, hoxe sería unha abogada. Sí? Meu pai non me deixaba poñer os pantalóns. Entón, para ir ao muro, que había moito frío, eu levaba o pantalón na bolsa, na chabola, que tiñamos unhas chabolas no muelle, poñía o pantalón. E un día víame meu pai co pantalón. Señor, se queres que che vaya co pescado ao muro, tesme que deixar poñer o pantalón. Ti sabes o frío que paso eu no muro? Tuve que facer despois o grado escolar para entrar en Correos. Despois tuve casi 40 anos traballando de carteiro en Correos. Corrindo a Coruña toda. Aos 15 anos empecé a carreira, porque daquela entrabas con cuarto de bacharelato. 3 anos ingreso, e despois os 3 anos e os 18 eu rematei. Logo fixen xa a oposición, e aos 20 anos tiña a miña praza en Nemiña. Nemiña, ainda que había xa xente que vivía do mar, a maioría tamén vivía da agricultura. Os labradores tamén botaban o liño, moito liño. Había que botalo, e nacía, e despois había que arrancalo, e despois poñíanse feixes e levábase ao río, e estaba 8 dias, 9 dias no río, na auga. Sacavam-se para un prado, para un sitio como este, herbalas, e estendía-se, e depois recolhia-se. Malhava-se com as vacas, nunha eira. Marchei para a Alemania no 64. Caseime e marchei para lá.
20 ou 21, sí, por aí. Eu, a minha ilusión, cando merchei, era para facer unha casa. Eu xa estaba feliz tendo unha casa para vivir, entendes? E si emigrou todo o mundo, pois, tes unha casa, tes uns pesiños, pois sabes para aquí. Aquí non temos nada, Todo foi da emigración. Todo o mundo tiñas unha casa, pero da emigración. Aquí casi todo o mundo foi a Suiza, casi todo o mundo. Entonces o que levaba a muller para traballar, tiña que primeiro levála ilegal. Eu cando me fixeron o contrato, tuve que ir pasar a frontera, e despois volver a entrar co contrato na man. Agora falan dos que veñen inmigrantes e nós éramos algo parecido. As bodas de antes eram mais bonitas que as da Roraima. Cantavam na regueifa. Colhiam 2 homens que sabiam cantar muito bem na regueifa. Um cantava dentro e outro cantava fora. Algumas se ofendiam, outras não. Passei pela tua porta sacudindo-te o ameixeiro. O derrama num chuparro que já não foi no primeiro. Nós casámos de noite, às 6 da manhã, 6 ou 7 da manhã. A mamãe e a mais outra vizinha quedaram fazendo chocolate, isso acordo-me bem. Eu non me atrevía nunca a ir tomar un refresco co meu mozo na hora dos descansos e tal, porque meu pai non me metía iso. Non. Viña á porta o jueves, a máis o sábado. Non entraba para casa, estaba na porta, fora. Nós criámonos juntos, porque ele traballou na fábrica de meus tíos. Era aí surgiu o amor. Eran os nenos, rapaciños. E eu xa non tuve outro mozo. Ahora que de bailar, sí, De bailar, con todos que viñeran. Nos casamos o 27 de diciembre do 67. Já non me acordo de primeiro que houve. Eu sei no que despois eran polos da casa, todo polo da casa. Coñecín a unha persona que estaba en Bilbao e caseime con 18 anos. Para min tamén foi un pouquiño de liberación, porque eu estaba moi sometida na casa, casi apostaría que sí, foi unha primeira que casei de blanco aquí nesta iglesia. Sí. A miña boda non había un ano que morrer a miña abuela. E non me fixeron feste, nin me fixeron nada. Despois, aos 18 anos, xa anduven como home, que tiña ahora, foi o único mozo que tuven, e aos 22 caseime, foi-nos bastante ben. Xa son moitos anos, vai fazer 54, toda unha vida. Toda unha vida. Aquí na comarca, concretamente no Concello de Zas, que é onde estaban os aserraderos, un aquí e outra lá, fun un pouco pioneira en traballar as mulleres, porque se facían moitas caixas de pescado en aquel momento. Pois xuntei as mulleres, varias mulleres, que empezaron a traballar ali facendo caixas, que eu dicíalle, que oficio tendes? Caixeiras. Pois en Leis, fixen algo de todo. Puseme na carpintería como home, traballei sempre con ele hasta que nos jubilamos. Eu tuve despois 20 anos dando clases ás nenas. Palillo, de 5 anos e 15, porque depois allí viñamos a dar, xa marchaba. Tuve hasta 38 nenas. A miña primeira escola foi na miña, despois fun para o Ézaro. E Ézaro tamén era un sitio moi singular, tan cerca e moi diferente de Nemiña. Ézaro tiña moita xente emigrada, como dicían eles, no norte era en Estados Unidos, entón tiña unha calidade de vida boa. E logo fume para Dumbría, a miña primeira escola definitiva, onde estive en 6 anos. O meu home era percebeiro, tamén seguín vendendo, porque aparte de traballar, eu chegaba do colegio e tiña que ir vender os percebes do meu marido. Entre bares e tabernas de pueblo, había a da Rata, a do Ruso, de Linita, a de María Prejiño, a de Pipirita, a de Javier, a de Lalo de Teresa, a de María Ocachán, a de Aurelia de Paco, a de María de Pura, a de Ana, a de Perdillo. E despois abriu o Paella, despois abriu o Juan, despois abrimos nós. Estes xa estamos falando de os anos que nos abrimos. E vivían todas vivían do negocio. Agora vívese moito mellor que do que se vivía daquela. Eu, se collería algunha cousa, sería a reunión da xente que tiñamos antes, nas casas. Era unha vida que sí, era bonita, era unha vida para volver, era bonita. Agora xa co bichos que hai xa nada, xa non ten relación con nadie.
queremos todo, entendes? Queremos abarcar todo. E os momentos que se vivían antes, que eran momentos de moita felicidade, a xente estaba nas portas, falando os veciños cos outros, e agora non hai nada disso, todo o mundo nas casas, se cando non lle falas ao veciño, non sei por qué, pero, bueno, entonces, cambiou moitísimo a vida, moitísimo. E se me dicen, que queres vivir en esta época ou na outra? Ai, quero vivir na outra. E para qué? Aquí ca maquinillas e con eso. Fui moi feliz, a verdade, tanto de nena, como de chica, como de maior. A miña vida agora é moi boa, se non tuvera mal. Comemos o que queremos, vivemos o que queremos. Estou na cama, levanto-me, teño un sentido, que é o que me vale. Ainda faço de comer, ainda faço algo máis, se podo, e se non podo, sento-me. Estas foron as vidas das nosas protagonistas e así é a Costa da Morte que elas coñeceron. Unhas viviron os naufraxos, as longas noites da garda no medio dunha treboada e os fríos menceres vendendo na lonxa. E as outras poida que nin gostasen do mar ou o sentisen lonxano. Os intercambios, as feiras, as redeiras, os paseos cos mozos, as palilladas, os longos temporais que cortaban a luz e as noites de verán volvendo das festas. Son vilas e aldeas cun vocabulario e acento propio, distinto para Camariñas e Ponteceso. Teñen tradición recuperadas e outras que aínda están por abrirse ao mundo. Teñen camiños que subir, solpores nos que ficar para sempre, praias minúsculas e outras as que non se lles ve o final. A Costa da Morte é unha mestura de realidades que se opoñen e complementan. Ten a pegada do seu pasado, algo magnético que sorprende a quen chega por primeira vez e a descobre, pero tamén maravilla a quen volve e a quen aprende dela. Eu sigo aprendendo dela.